Grazas, Laura. Pasamos a seguinte relatora que nos acompaña hoxe. Ela é Clara Vilariño López, coordinadora do Centro de Crise 24 horas para vítimas de violencia sexual de Ferrol e, ademais, é abogada especialista en bioxen. Aínda que Clara xa non lo vai contar, pero para os que non o saibades, están en funcionamento xa habilitados 5 centros de crise en Galiza, en Ferrol, Lugo, Ourense, Santiago e Vigo, ela é a coordinadora do centro de Ferrol. Son recursos especializados abertos 24 horas, 365 días do ano. Nos parecía moi interesante tamén traer aquí a Clara para que nos poida contar que tipo de casos atenden, como funcionan estes centros de crise un pouquiño, para que saibades tamén que está ese recurso a disposición de todas se fora preciso. Moitas gracias, Ana. Retomando o tema, como xa vos conta Ana, son a coordinadora do Centro de Crise 24 horas para vítimas de violencias sexuais que radica na cidade de Ferrol. Como antes comentábamos, na comunidade autónoma temos 5 centros de crise actualmente que están aperturados dende o pasado 20 de decembro en un horario 24 horas, polo cal é posible contactar con nós a calquer hora do día e calquera día da semana. Vou a proceder a compartir de novo a presentación. Pese, non? Sí, perfectamente. Bueno, estos centros de crise 24 horas que xa están tamén aperturados no resto do territorio español, en moitas das comunidades autónomas, en outras todavía non, pero a idea é ir implementalos en todo o territorio. No caso de Galiza, dependen directamente da Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero e da Consellería de Política Social e de Igualdade. O marco normativo o albor do que nacen estes centros son, por unha banda, a Lei Estatal, a Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, a Lei Orgánica 10/2022 de Garantía Integral de Liberdade Sexual e, no ámbito autonómico, rixe a Lei 11/2007 galega para a protección e o tratamento integral da violencia de xénero. O ámbito da aplicación da popularmente conocida como Lei del solo sí é sí comprende as violencias sexuais entendidas como calquer acto de natureza sexual non consentido. Por tanto, é un abanico moi amplio dentro do concepto de violencias sexuais. Entrarían as agresións sexuais, o acoso sexual, o exhibicionismo, a provocación sexual, a explotación sexual, a prostitución e a corrupción de menores. Tamén a mutilación xenital femenina, o matrimonio forzado, o acoso con connotacións sexuais, a trata con fins de explotación sexual e outras violencias que se cometen habitualmente no ámbito digital, como a difusión de actos de violencia sexual, pornografía non consentida e infantil en todo caso, e a extorsión sexual por medios tecnolóxicos. A violencia sexual contra as mulleres maniféstase de diversas formas, como estes acosos ou agresións que temos tipificados no noso Código Penal. Este tipo de violencia as sofren moitas mulleres, independentemente da súa idade ou clase social, e tenden a haber repercusións, como se sabe a día de hoxe, na saúde das mesmas. A Organización Mundial da Saúde define a violencia sexual como calquer acto sexual, intento de cometer un acto sexual, comentarios ou avances sexuais non desexados ou accións para comercializar ou utilizar a sexualidade dunha persoa mediante a coacción doutra persoa, independentemente da relación da víctima coa víctima en calquera ámbito, incluído tamén o fogar e o lugar de traballo. Dase, por desgracia, cada vez con máis habitualidade este tipo de conductas de violencias sexuais dentro do ámbito das relacións de parella. A nova Lei Orgánica 10/2022 de Garantía Integral da Liberdade Sexual pon o centro no consentimento,
isto é moi importante, porque, ademais da agresión sexual, tipifica como delito dirixirse a unha muller con expresións, comportamentos ou proposicións de carácter sexual que crean unha situación obxectivamente humillante, hostil ou intimidatoria para a víctima, que inclúe o acoso na rúa. Tamén considera a violencia sexual, como xa falamos, a mutilación, os matrimonios forzados, o acoso sexual e a trata con fins de explotación sexual. O ámbito de aplicación da dita lei é, como estábamos expoñendo, aplícase ás mulleres, nenas e nenos vítimas de violencias sexuais en España con independencia da súa nacionalidade e da súa situación administrativa ou no estranxeiro, sempre cando sexan de nacionalidade española. É dicir, podería entrar ou englobarse no ámbito obxectivo da aplicación da lei calquera destas restriccións. O artículo 37 da lei establece as condicións que ha de cumplir a víctima para poder acreditarse como víctima de violencia sexual. Ten que ter un de estos requisitos, non todos á vez, senón que basta con que cumpla con un dos parámetros que se establecen nesta diapositiva. Pode ser que conten unha sentencia condenatoria por un delito de violencia sexual ou con unha orde de protección ou resolución xudicial por a que se declare a existencia da violencia sexual ou se acorde unha medida cautelar. Tamén bastaría para poder acreditar esta condición de víctima o informe do Ministerio Fiscal, un informe de Servicios Sociais, un informe de Servicios Especializados en Igualdade e contra a Violencia de Xénero, informe dos Servicios de Acollida das Víctimas de Violencia Sexual das Administracións Públicas, informe de Inspección de Traballo e da Seguridade Social, unha sentencia recaída no ámbito xurisdiccional social. En caso de menores de idade e tamén con documentos sanitarios oficiais de comunicación á Fiscalía ou órgano judicial, e vaise implementar na comunidade autónoma un modelo común de acreditación administrativa da situación de violencia sexual. Todavía, a día de hoxe, non se encontra operativo, pero xa desde a Consellería están traballando nel, esperamos poder contar próximamente coa súa implementación e cos requisitos que teñan que reunir as vítimas, que son estos que acabamos de expoñer, e que teñan tamén, por suposto, unha prestación económica asociada. Que son os centros de crise 24 horas? Pois son recursos especializados en violencia sexual, abertos, como xa falábamos, as 24 horas, os 365 días do ano. Prestan atención psicolóxica, xurídica e social con carácter permanente e urxente. Isto quere decir que actuamos en crise, é dicir, aparte de haber unha actuación ordinaria nos centros ubicados na comunidade autónoma, tamén existe unha actuación de urxencia que se activa cando unha víctima acaba de sufrir unha agresión sexual. Nese momento no que a víctima sufre a agresión sexual, pois pode activar directamente ese recurso ela ou ben pode ser activado a través do outro dos operadores que interveña coa vítima nese momento, ben sexa corpos e forzas de seguridade ou ben sexa no propio centro hospitalario onde poda estar sendo atendida das lesións que presente ou onde sexa preciso pautarlle un tratamento profiláctico para evitar riscos derivados de esa agresión sexual que acaba de padecer. Donde se sitúan os centros de crise? Pois están situados no ámbito hospitalario. É dicir, o de Ourense está radicado nun PAC, o de Santiago está moi preto do hospital, o de Vigo ubícase directamente no Álvaro Cunqueiro e o de Lugo no ULA. No caso de Ferrol estamos no hospital Novoa Santos, onde contamos, todos os centros de crise son novos, contra con as instalacións recentemente acondicionadas para poder prestar unha asistencia integral e continua ás víctimas nun entorno onde elas se sentan protegidas, onde se sentan a gusto e onde poidan ser tratadas a todos os niveis que precisen, porque nestas situacións que por desgracia se viven,
pois as necesidades son moitas e variadas. Cales poden ser as persoas usuarias dos centros de crise 24 horas? Pois na Comunidade Autónoma de Galicia as usuarias poden ser mulleres que conten 15 anos ou máis, independentemente de cal sexa a súa situación administrativa. É dicir, non é preciso que teñan regulada a súa situación administrativa, ni que teñan un permiso de residencia, nin que este a súa situación de maneira regular en España, sino que pode ser usuaria calquera víctima. Tampouco é preciso que teña nacionalidade española. É dicir, unha persoa que poida estar aquí como turista e resulta agredida na nosa localidade tamén podería acudir a este servizo. Ten que ser, lóxicamente, víctima de unha violencia sexual, pero esta violencia sexual pode ser recente ou pode radicar no seu pasado. Non existe un límite temporal para acceder á prestación do servizo ou do recurso. Entón, pois, como sucede con moita habitualidade, mulleres que han sufrido abusos sexuais na súa infancia, con independencia de que o delito este prescrito ou non este prescrito, poida ou non poida denunciar ou queira ou non queira facelo, pode ser usuaria do centro na triple vertente que se ofrece no mesmo, donde se lle presta unha asistencia xurídica e tamén psicolóxica e social. Tamén poderían ser usuarios os seus familiares e persoas da súa contorna íntima. Usuarios no sentido de construir as ferramentas adecuadas para poder traballar coa víctima na recuperación da violencia sexual padecida. Como xa decíamos, non é preciso formular denuncia. É unha cousa que é moi importante é que a víctima pode acudir con independencia da súa localidade de residencia a calquera dos 5 centros abertos na comunidade autónoma. É dicir, non hai ningunha adscripción territorial, senón que o que a ela lle resulte máis cómodo, máis accesible ou teña maior disponibilidade para ir a ele. As asistencias, ademais, no caso de que non sexa posible facer un traslado físico ao centro de crise, tamén se pode facer de maneira telemática, se fora preciso. Ben, como se accede ao servizo? Pois, como xa comentábamos, por iniciativa propia da víctima, que pode contactar co servicio directamente a través do 016 ou do teléfono autonómico da muller ou tamén dos propios teléfonos fixos dos centros de crise que están publicados na área de igualdade da Consellería. E, se non accede deste modo, pode acceder a través da derivación de outros recursos, que poden ser, son moi habitualmente cos CINS, porque tamén traballan neste ámbito das violencias, son ter coñecemento de primeira man de cando se dan situacións deste tipo, dos servicios sociais comunitarios especializados de Galicia, do TEI, do Centro de Recuperación Integral, dos centros dos Sergas, dos xulgados e das oficinas de atención á vítima ao delito que radican dentro deses xulgados, por parte de forzas e corpos de seguridade do Estado, das policías autonómicas ou locais, entidades ou asociacións con convenio con Bioxen e entidades da Rede Galega contra a Trata, porque, evidentemente, o feito de ser víctima de trata ou de prostitución, pois xa te coloca nesta situación de ser víctima de violencia sexual. O equipo está conformado, como xa comentábamos, isto nos 5 centros de crise abertos na comunidade autónoma, por un asesor xurídico e coordinador, por un auxiliar administrativo, por 2 traballadores ou traballadoras sociais e por 3 psicólogos ou psicólogas. Ese é o equipo co que contamos a día de hoxe, que traballa en turnos e que presta un servicio ás 24 horas do día. Os obxectivos cos que nacen todos os centros de crise ubicados na comunidade autónoma son varios.
O primeiro, o máis relevante desde o meu punto de vista, é a atención inmediata, tanto telefónica como telemática e presencial, en función das necesidades e a demanda, as 24 horas, os 365 días do ano, a calqueira víctima de violencia sexual, de calquera das tipoloxías recollidas no noso Código Penal e nas nosas leis. A idea é prestarlle unha intervención psicolóxica, social e unha asistencia xurídica especializada, non puntual, senón acompañala no camiño que ten que percorrer esa víctima para poder superar o suceso traumático que acaba de padecer e que poida reconstruir a súa vida nas mellores condicións. Se lle ofrece igualmente un acompañamento integral na asistencia a recursos sanitarios, sociais, policiais ou xudiciais, impedindo a victimización secundaria. Este acompañamento integral está pensado inicialmente para cando atendemos a unha víctima nesta situación de crise que antes estábamos falando, pois que acaba de ser agredida e que precisa nese momento ser apoiada e recibir as instruccións precisas, non sabe moi ben a onde ten que acudir, que ten que facer, e tamén que se senta acompañada no seu percorrido por os diversos recursos polos que vai ter que transitar. Pois primeiro os servicios sanitarios, despois formular a denuncia na policía, despois trasladarse ao xulgado para que se continúe coas diligencias urxentes que darán lugar ás medidas cautelares que se adopten. Bueno, son unhas situacións que en moi pouco tempo tramitanse moitas cousas e que necesita alguén que a guíe dunha maneira integral en todo ese percorrido. É importante, tamén é moi importante prestar un apoio, información e asesoramento á contorna próxima da muller víctima de violencia sexual. Por qué? Porque nos pasa en moitas ocasións, estamos vendo xa que temos usuarias que non son as víctimas directamente, senón son unha persoa da súa contorna próxima que ten coñecemento de que a súa familiar está en esa situación, que ha sido agredida sexualmente recentemente, pero que ten medo ou rechaza denunciar, rechaza recibir axuda, non quere saber nada de ningún recurso. Entón, é moi importante ese asesoramento que se lles ofrece tamén a esas persoas da súa contorna próxima para darlles as ferramentas necesarias para intentar convencer a persoa víctima para que acuda ao servicio, polo menos a recibir o asesoramento, con independencia de que logo ela decida ou non decida, pois denunciar, non denunciar, someterse a un tratamento psicolóxico ou non. Outra das cuestións que tampouco é menor dos obxectivos que perseguen os centros de crise é promover accións de sensibilización, divulgación, prevención e formación para a sociedade en xeral e aos sistemas clave na loita contra a violencia sexual. Participar en estudos estadísticos e garantir un espazo físico e emocional de seguridade, intimidade e confidencialidade. Sendo isto tamén moi trascendente por canto moitas veces as víctimas teñen medo de que se acuden a un servicio sanitario, se acuden á policía ou se acuden a un servicio deste tipo, entre a andar unha maquinaria que implique a difusión pública do que lle sucedeu e que se inicie o percorrido xudicial con independencia da súa vontade ou non. É importante que a xente saiba que isto non sucede así, con independencia de que reciba unha atención médica, de que reciba un asesoramento nun centro de crise, nadie vai forzar a denunciar o seu agresor se non quere facelo, e se quere facelo, vai serlle apoiar en todo o necesario para que ese procedimento xudicial chegue a bon porto e o seu agresor reciba o castigo correspondente. Os principios da prestación de servicio dos centros son, por un lado, o bo trato, o acceso universal, a transversalización da perspectiva de xénero, a intervención en crise,
o acompañamento integral e interdisciplinar, a confidencialidade, como falábamos, a coordinación entre as distintas áreas existentes nos centros, faiselle a cada vítima un plan integral de actuación, detectando as súas necesidades e vendo cales son as áreas que é pertinente tratar con ela, as cuestións que lle farían falta para poder superar a situación na que se encontra. É importante tamén ter un enfoque de dereitos humanos e unha individualización. E dicir, por moito que estemos falando de violencias sexuais, cada caso é particular e cada vítima ten as súas propias circunstancias e hai que abordar a súa intervención non perdendo de vista esa cuestión. Bueno, por último, na última diapositiva aparecen a localización e as formas de contacto cos 5 centros radicados na comunidade autónoma, constan os teléfonos fixos dos centros, así como os correos electrónicos e as direccións onde poden contactar con nós. E nada, agradecemos moito a vosa invitación para participar nas xornadas que organizades e coa facilitación que supón para nós poder difundir este novo servizo entre todo o alumnado da UDC. Moitas grazas. Pois moitísimas grazas, Clara, entre da UDC, da Universidade de Vigo e da USC, entre todo o sistema universitario galego que esperemos que cada vez se vaya coñecendo máis o servizo e pois que cando haxa necesidade pois saiban as usuarias a onde acudir. Moitísimas grazas pola exposición, moi clara tamén e moi interesante, con moitísima información que creo que pois é moi relevante para as asistentes que nos acompañan hoxe aquí. Fun recollendo así algunhas cousiñas que foron chegando mentres falabas, algunha preguntiña que, se me permites, pois che formulo agora. Bueno, se preguntaban se en Galicia temos un protocolo de actuación en caso de agresións sexuais. O certo é que xa lles fomos, eu en parte tamén compartindo algún dos protocolos que existen no ámbito xudicial ou da Xunta. Non sei se hai algo máis recente que este de 2024 da Xunta. Se queres, digo así todas as preguntas e ti contestas como se pareza máis adecuado. Preguntaban eso, nun primeiro momento, polas cuestións de se existía un protocolo de actuación en caso de agresións sexuais, aí xa tendes varios para as interesadas no asunto. Despois tamén, bueno, sobre a competencia en relación con estes centros, quen ten competencia estes centros? Entendo que a Xunta, alguén xa lle respondeu que a Xunta, aínda que está xestionado por empresa vía concurso. Creo que esa pregunta xa podemos dar por contestada, salvo que ti queiras engadir algo. Despois, outra persoa que preguntaba pola diferencia entre os centros de crise e os CIM, que ademais do horario, que diferencias hai entre o servizo que se presta nos centros de crise e nos centros de información ás mulleres, nos CIM, nese servizo municipal. Sí, comezo contestando esta pregunta, porque as outras, bueno, como xa quedaron contestadas por ti. Entón, a ver, a diferencia entre os centros de crise e os CIM radica fundamentalmente en que os CIM atenden a vítimas de violencia de xénero. É dicir, a vítima ten que ter unha relación matrimonial ou de parella, con independencia de que se manteña ou non na actualidade, sexa larga ou curta, pero ten que haber unha relación previa entre a vítima e o agresor para poder ser usuario CIM. Logo tamén os CIMs a día de hoxe pois están un pouco sobrepasados, non contan con tantos recursos. Por exemplo, na maioría deles pois hai un psicólogo, nós temos 3 en turno, entón é máis fácil recibir unha asistencia psicolóxica hoxe en día nos centros de violencia sexual, pero bueno, nosotros non podemos atender, ou non é o noso obxectivo atender as vítimas de violencia de xénero. Cando o que se denuncia un maltrato habitual, non habitual, nunha parella ou nunha exparella ou en persoas que han mantenido
mantido unha relación análoga a matrimonial, a competencia e dos CIN non sería dos centros de crise. Os centros de crise están especializados en violencias sexuais de calquera tipo. Vale, hai un par de preguntas máis que penso que se podo ler. Unha é se asisten moitas mulleres ao día, ao centro, un pouco ao nivel de actividade. A ver, levamos moi pouquiño tempo abertos, como os comentaba, temos, por desgracia, pois xa bastantes expedientes abertos. Non é unha cousa, non é decir, isto non é unha consulta de uroloxía, non temos 50 mulleres, gracias a Dios, na sala de espera todos os días. Pero, por desgracia, sí temos bastantes víctimas xa de diversas tipoloxías de moitas que radican abusos sexuais que se produciron no pasado, moitas só requiren unha intervención psicolóxica porque no seu día non denunciaron, non queren facelo, queren seguir coa súa vida, pero non superan a nivel emocional, psicolóxico, o suceso traumático que viviron e necesitan apoio psicolóxico para poder traballar. En outros casos, que tamén son bastantes, hai violencias sexuais, non sempre como coa típica agresión sexual con penetración, pero sí outras moitas tipoloxías de agresións sexuais típicas con penetración, que todos conocemos por violación, por desgracia tamén temos. Vale, un par de cuestións máis que teñen que ver con quen pode acceder ao tratamento de determinadas potenciais usuarias. O primeiro é cal é o proceder coas menores de 15 anos e o segundo é que pasa coas mulleres trans. Teño entendido que non poden ser usuarias dos centros de crise. Poden acudir ao CIN? Serían esas dúas preguntas. Por unha parte, as menores de 15 e por outra parte, as mulleres trans. As menores de 15, como xa expuxen na miña intervención, non son a día de hoxe potenciais usuarias dos centros de crise. Teño entendido que son derivadas a meniños habitualmente. Nosotros, en calquera caso, recollemos a nivel estadístico esas necesidades e as detectamos para poder trasladarlle á Consellería e que tomen as decisións pertinentes que procedan nesta materia. Bueno, alguén contestou xa o tema das persoas trans e teñen constancia no seu documento de identidade de xénero feminino, si poderán ser atendidas nos centros de crise. Que penso que está correcta a resposta, que xa unha... Vedes que temos un público moi activo, que se preguntan uns e responden outros, entón xa nos van facilitando traballos que estamos moderando. Sí, a ver, temos que atender algún criterio obxectivo, polo de agora, o criterio que temos determinado é atender pois ao documento nacional de identidade, ao xénero que figure nese documento. Vale. Penso que Sonia quere facer unha pregunta, porque ten a mano... Quería, se non o fixen por escrito, perdoa, Ana. Non, adiante, Sonia, por favor. A ver, primeiro en relación con a idade, penso que é menores de 16, porque o servicio de 16 para arriba, non de 15 para abaixo. De 15 para arriba. O sea, 15 inclúe. 15 inclúe. 15 incluído. Sí, 15 incluído. Vale, cos consentimentos perceptivos dos seus proxenitores, claro. Xa, tiña a idea de que eran 16, bueno, mellor así. Bueno, a ver, na Universidade de Santiago, a Oficina de Igualdade xa ten colaborado co Centro de Crise de aquí de Santiago, que coordina Inés Leira, e a verdade que é un luxo poder contar con este servicio, sobre todo pro que dis do tema da atención psicolóxica, que é fundamental, dende logo era un terreno no que as institucións non estábamos a dar a resposta máis a caída. É fundamental. É dicir, non hai ningunha víctima, que non o precise. De todas as que temos, igual non todas
solicitan o asesoramento xurídico ou non todas solicitan falar coa traballadora social para acceder a recursos, pero sí o 100% solicitan esa intervención psicolóxica. O sea, é unha necesidade vital. Pero o que quería preguntarte fundamentalmente polo tema que comentabas da acreditación da violencia sexual. Que incidencia pode ter? Porque quere decir que unha vez que se articule esa acreditación de situación de vítima, a partir de que se articule, se non se ten ese certificado, xa non haberá, quero decir, non se vai a ofertar o servicio por parte do centro de crise, que afectación ten? Non ten absolutamente nada que ver. É dicir, nos centros de crise non se cuestiona o relato de ningunha das vítimas, nin necesitan ningunha acreditación para poder acceder ao servizo. Esa acreditación é, se non conta con ningún dos outros requisitos que se exixen conforme a nosa legislación para poder acceder a unha prestación como vítima de violencia sexual, neste caso, poderíase dar esa acreditación como vítima de violencia de xénero por parte da Consellería de Política Social para poder acceder ás prestacións económicas ou axudas que se vinculen a esa certificación. Pero non só as persoas que teñan esa certificación, senón a unha persoa, como falábamos antes, que teña unha sentencia condenatoria, que teña unha orden de protección, que esta é un método complementario aos determinados judicialmente para poder dicir que, bueno, esta persoa non quere denunciar, pero sabemos positivamente que é víctima e vamos a acreditarla como tal, para que poida acceder a estas axudas. Vale, que gracias. Todavía, como comentábamos, non están todavía operativas. Vale, moi ben, gracias, Clara. Vale, pois, bueno, hai outra cuestión que saiu un par de veces, pero non sei se tanto vinculado co que comentou Clara ou se la quere facer algunha apreciación sobre isto, que é máis ben casi un clamor, non? Que, bueno, máis ben unha petición, máis é unha pregunta, que cando a violencia sexual se vai contemplar como violencia de xénero, non? Ou alguén tamén preguntaba se, entendo que polas últimas reformas procesuais que ten habido, se agora a violencia sexual non se contempla como violencia de xénero. Eu aquí, como procesualista, só quixera aclarar que é certo que agora os novas seccións de violencia contra as mulleres teñen como unha competencia ampliada que atende non só casos de violencia de xénero, senón tamén violencias sexuais, pero iso, o sea, a competencia judicial, digamos, non implica que conceptualmente, pois, na lei se teña subsumido, non, a violencia sexual como unha forma de violencia de xénero, polo menos ata o momento. Entón, bueno, aí había un par de preguntas que tiñan que ver con isto. Efectivamente, Ana, é como dis, e de feito, na práctica diaria dos xulgados, todavía os asuntos de agresións sexuais van aos xulgados de instrucción, polo menos aquí en Ferrol, non van ao xulgado especializado en violencia de xénero. Non, ainda nos quedan uns meses para que entre en vigor só esa reforma de xaneiro de 2025, pero en todo caso unha cousa é a competencia, non? E outro caso, pois, pois o concepto que ten a Lei sobre violencia de xénero. É certo que, como tamén apunta un asistente, a Lei Galega de Violencia de Xénero contempla a violencia sexual como unha forma de violencia de xénero a outros efectos, pero aquí pois entendemos ese concepto de violencia sexual da lei do solo si é si, non? Para entender que cae dentro, digamos, das competencias asistenciais destes centros de crise. Bueno, pois moitísimas grazas, Clara, unha vez máis, por acompañarnos, por responder a todas as preguntas deste público tan inquedo que temos. Moitas grazas, por suposto, por todas as preguntas ás asistentes. Graciñas, Clara.